A Corporación de Ribeira solicitará ao Fondo de Cooperación 700.000 euros para musealizar o edificio anexo de Cerqueira. Tamén se aprobaron as subvencións nominativas por 240.000 euros a 23 asociacións do municipio. Abril encara o seu final, polo que as corporacións municipais están a celebrar os seus plenos. Ribeira viviu a súa sesión ordinaria na tarde-noite de onte e estendeuse durante 4 horas. Na orde do día incluíanse 20 puntos, pero só se chegaron a debater 11. Tratouse de forma conxunta a modificación da relación de postos de traballo para adaptar o nivel mínimo a 1 a 2 ao Real Decreto Lei 6/2023 e a supresión dos postos da unidade de condutas aditivas ao ser asumido polos Sergas. Tivo respaldo unánime da corporación. Seguidamente abordouse a modificación de crédito extraordinario sobre o remanente de tesourería que se usará para gastos. Crédito extraordinario 1/2026 para dar resposta ao que é esa prestación P4 do contrato de alumeado, que neste caso é a amortización da anualidade, creo que é a penúltima anualidade. Creo que nos queda esta e a do ano que ven, non, señor interventor? Polo tanto, estamos xa rematando de facer fronte a ese contrato de alumeado público. Estamos falando, neste caso, de 537.101,87 euros. En segundo lugar, imos adicar tamén deste remanente de tesourería 40.000 euros á subvención nominativa da Dorna 2026, un tema que trataremos tamén no punto seguinte, e que, polo tanto, para poder suplementar os 40.000 euros que tiñan do ano pasado, un tema que habíamos falado aquí neste pleno, que se directiva da Cofradía da Dorna e que nos parecía o máis axeitado, o falamos moitas veces, é que ese convenio inicial de 40.000 euros non era suficiente para dar resposta a todos esos gastos que tiñan que enfrontar da festa. Parte irá destinado á amortización anticipada do préstamo de inversións do 2024, case 153.000 euros, e a Pai Edil Ribeira Atlántica 2030, a que se destinarán 600.000 euros, punto que foi aprobado por unanimidade. O seguinte punto a tratar foron as subvencións nominativas a entidades. A proposta era de 242.000 euros para 23 accións. Efectivamente, as entidades precisan canto antes ter aprobadas estas subvencións para poder ter os convenios, porque non é só que lle damos, sino que en moitos casos, como pode ser a Cofradía da Dorna, hai que empezar a facer as contratacións, hai que reservar equipos, hai que reservar grupos, hai que pagar por adiantado, as cousas, como todos sabemos, están moitísimo máis caras e, polo tanto, tamén esa ventaxa de que unha vez que están aprobados os convenios se pode adiantar o 50%, é necesario que isto aprobemos canto antes. Polo tanto, falamos hoxe de 242.000 euros, que neste caso as entidades sociais, Ámbar, Amicos, Acreva, Faivén, Renacer, Cáritas, Cruz Vermella, Asociación Española contra o Cancro, Ágape ou ICE Renovación manteñen esa cuantía dos 3.400 euros. Temos 2.500 euros para o Liceo Marítimo de Ribeira, 30.000 euros para a Festa da Dorna, 15.000 para a Festa do Percebe, 45.000 para a Asociación de Empresarios ou 15.500 para o Museo do Grabado de Artes. Punto aprobado tamén por unanimidade. Debateuse de seguido realizar a solicitude ao Fondo de Cooperación para o apoio ao financiamento para a musealización do edificio anexo á nave de Cerqueira. Vamos a solicitar, a través desta aprobación que tenemos hoxe aquí, 719.000 euros a Xunta de Galicia, a través do IGUS, a unhas axudas que son esas axudas de acceso ao Fondo de Cooperación para o apoio ao financiamento de actuacións de rehabilitación e conservación do patrimonio para concellos de 50.000 habitantes. Neste concello xa temos algo de experiencia con estes fondos, posto que foron os fondos que se pediron para a zona de Romero Ortiz, para a Curva da Muiñeira, para a compra da Casa do Gran Sol e a futura biblioteca. Non sei se me queda algún por aí, que pode ser que sí, pero neste caso creo que é unha oportunidade que non debemos deixar pasar, posto que neste caso estes fondos son fondos que non teñen cantidades para devolver, efectivamente non teñen intereses.
A oposición foi a primeira en intervir e amosar o seu parecer. Creo que eso es una cosa a intentar mejorar. Por otra parte, lo que sí que quería decir es que lo que se nos ha facilitado, como se pone aquí como memoria de actuación, ha sido un simple presupuesto en el cual aparece una cantidad, curiosamente, que pone la empresa muy redonda, de 500.000 euros, son luego después añadidos impuestos y semejantes suplementos. Entonces, teniendo en cuenta que es tan genérico, que habla de simplemente instalaciones de iluminación, instalaciones de pavimentos, no dice ni en qué consiste ni en qué nada, al final sí que exigiríamos un poquito más de información, no vaya a ser que luego aparezcan rotos como lo de los más de 10.000 euros que se pagaron por el césped alrededor del conservatorio. En fin, yo creo que tendría que ser un poquito más detallado. Exixiríamos un pouco máis de explicación na memoria, nada máis por esa parte. Por a segunda parte, xa que se nos solicita que tratemos con rigor os niveis de endeudamento do Concello, e estou de acordo, se collemos o informe que se acompaña con esta solicitud, podemos ver que o endeudamento local é do 46,09% a día de hoxe con isto. O informe do señor interventor, que non poño en duda, que estou seguro de que está ben feito, por lo tanto, ese é o nivel e o dato real. Pola súa banda, o PPBI destacou que o proxecto está ainda en redacción e será presentado en canto estea definido. A vista desto, veremos cando temos que exigir que os números e as partidas estén debidamente detalladas, con todo o relatorio correspondente por distintos apartados, será cando se leve a cabo ese proxecto de execución, que será o que servirá de base tamén para licitar, no caso de facelo, a modificación ou arreglo deste edificio. Eu quero pensar que todos os grupos vamos a ter a visión de que efectuar a solicitud destes fondos, máis que nada porque todos convimos en que estamos de acordo en impulsar esa edil. E para impulsar esa edil necesitamos ter todos os fondos precisos que temos que aportar por parte do Concello, necesitamos ir buscando as fontes de financiación. Mentres que o BNG defendeu a importancia de impulsar Bando Río e a renovación da nave de Cerqueira. Unha das cuestións que considerábamos era crear nel ese Museo do Mar. Para iso reorientamos uns fondos europeos para a compra desta industria e agora hai que poñelos en marcha. É beneficioso que podamos optar a esta liña de subvencións sen xuros para evitar o pagamento a entidades bancarias privadas esa cantidade económica que se facía antes mención, non? Pero a min tamén me gustaría salientar que, xa que hai que ser rigorosos e honestos, a min gustaríame salientar que o que fixo o Partido Popular cando, dentro do goberno que eu presidía, se presentou esa estrategia de desenvolvemento integrado local. Cando nos trouxemos esa planificación que ia permitir optar a eses fondos europeos, o Partido Popular, a pesar de que nos está dicindo que todo foi construído, que todo foi grazas ao Partido Popular, entón a min gustaríame preguntarlles por que se todo é seu, por que non votaron a favor desa estrategia de desenvolvemento integral local? Punto ao que se deu luz verde. Abordouse tamén a moción do PSOE sobre a adquisición da parcela do Cine Millán en Palmeira e aprobouse a emenda de sustitución do Goberno na que se acorda que o Concello negocie coa familia a busca dun interlocutor que realice as xestións para facerse coa propiedade. O BNG propuxo realizar melloras nos portos de Ribeira e o Executivo presentou outra emenda de sustitución encamiñada en seguir promovendo máis seguridade e instar a Portos a continuar cos mantementos.